canta xente hai buscando locais para montar unha actividade económica. Canta xente moza está acabando a carreira e non ten cartos para alugar un local porque non pode facer a súa actividade ou vese forzado a compartir un local con outros compañeras e compañeros para compartir gastos. Canta demanda hai e cantos postos valeiros. E se se ocupasen esos postos con esta xente moza, pecharíase o círculo, porque virían aquí a traballar, demandarían outros servizos como hostelería e ao mesmo tempo consumirían nas propias plazas, comprando peixe, comprando carne, comprando pan, comprando verdura, froita, eles, pero tamén os clientes que os viñesen a visitar.